Tres días despois de que Pedro Sánchez anunciase que as eleccións xerais celebraranse o próximo 28 de abril, saímos á rúa para saber que opinan os pontevedreses sobre esta decisión. Me parece bien, la verdad es que me parece bien. Cuanto antes sean, mejor. Hace falta decidir un gobierno votado por el pueblo. Pois eu penso que deberían de ser en día laboral, para que os traballadores acudiran a votar e non quedaran na casa. Bueno, a mí non me parece ben nin mal, pero pareceme un poquinho así algo rápida, non? Pero bueno, eles son os que gobernan. Me parece ben, debía haber sido bastante antes. Pero a data ben, non hai problema ningún, non lleves o pega. Eu creo que os períodos electorais deben ir a término, pero se non pode ser, pois esa data está estupenda. Bueno, me parece bien, porque si es lo que habían dicho, que lo más pronto posible, mejor que se haga para lo más pronto posible. Pues, desde o meu punto de vista, pues, podían facer as dúas xuntas e xa está. Sería menos gasto para campaña publicitaria de electoral e bueno, sobre todo para nosos votantes, pues, non ter que acudir tantos días a votar continuamente. Eu creo que está ben que señan separadas, porque non sei se temos a población suficientemente preparada para ter dous comicios xustos no mesmo día, dous ou tres, pareceme un pouco complicadillo. Entonces, pois ben, está ben así. Porque vai haber moita amontonación de votos, moitas papeletas, moita xente xa ahora cando vota non vota a todos, entonces porque sería un problema grande para eles tamén. Eu estou bastante en desacordo con tanto despilfarro nas eleccións, porque se adiantan unhas eleccións con moitísima alegría, habendo moita xente que está pasando mal en España. Entonces estou bastante en contra de toda a clase política. Entonces me parece moi mal que en pouco tempo haya tantas eleccións. O lógico é que fora coas generales, ya que tú eras 5 ou 6 urnas, pero polo menos non se gastaban os cartos que vai valer. Entendes? Polo menos son 200 millóns, según dicen, 200 millóns máis de euros que se van a gastar, podendo facela todas nunha vez. Pois que debían ter todas en maio, que era un gasto solo, pero como en España, despilfarrar é o propio dos políticos, que lle vamos facer? Vamos ter dúas. Un abril e outra en maio. Así vamos entrenados. Guste ou non a data, Pontevedra xa se prepara para o arranque da campaña electoral.